Aquí posto de comando do movimento das Forzas Armadas. As Forzas Armadas portuguesas apelan para todos os habitantes da cidade de Lisboa no sentido de recolleren as súas casas nas quais se deben conservar con a máxima calma. Esperamos sinceramente que a gravidade da hora que vivemos non sexa tristemente asinalada por cualquier accidente pessoal, para o que apelamos para o bon senso dos comandos das forzas militarizadas no sentido de seren evitados quaisquer confrontos con as forzas armadas. Tal confronto, alén de desnecesario, só poderá conducir a serios prexuizos individuais que enlutarían e criarían divisoes entre os portugueses, o que há que evitar a todo o custo. Non obstante, expresa preocupação de non facer correr a mínima gota de sangue de calquer portugués. Apelamos para o espírito cívico profesional da clase médica esperando a súa ocorrencia aos hospitais a fin de prestar a súa eventual colaboração que se desexa sinceramente desnecesaria.